Acompañado de representantes da formación nacionalista a nivel local e comarcal, o candidato do BNG ao Congreso pola provincia da Coruña, Néstor Rego, quixo coñecer de primeira man a situación da produción marisqueira na ría de Muros Noia e trasladar as propostas que levarán ao Congreso de acadar representación nas próximas eleccións xerais. Un dos temas nos que incidiu foi a necesidade de acometer con urxencia un plan de saneamento da ría. Levar unha proposta para que nos investimentos que se destinen a Galiza, que entendemos que teñen que volver superar os 2.000 millóns de euros frente aos 750 que estaban consignados na proposta deste ano, pois haxa partidas suficientes para o saneamento destas rías, porque entendemos que é unha riqueza que non podemos permitir que se estrague, que ten aínda moita máis potencialidade e, por tanto, pois que hai que coidar, non? Rego tamén falou da necesidade de revalorizar a profesión do marisqueo a través dun recoñecemento, por exemplo, das enfermidades laborais vinculadas a esta actividade. Creemos que é necesario que se mude todo o que ten que ver co tratamento sociolaboral das persoas que se dedican ao marisqueo, non? Fundamentalmente mulleres, estamos falando, como dicía, dunhas 1.500 persoas de marisqueo a pé ou a flote, con problemas nas cotizacións á seguranza social, con bases moi baixas e, por tanto, tamén despois con pensións ridículas que non dan para vivir con dignidade despois de toda unha vida de traballo, e aínda, encima, pois sin que haxa unha regulación adecuada e un recoñecimento das enfermidades laborais asociadas ao marisqueo, pois agora, por exemplo, de coller baixas, non, por enfermidade.